Que tal? Benvidos ao Semanal Compostelán. Esta semana continuaba a folga do transporte. Seguía adiante a progresiva peonalización de Xoán 23. Inaugurábase a nova sede en Pontepedriña de Arriba, ao marxe do río Sarela, da Fundación Laboral, e acudíamos á presentación da Federación de Comercio de Santiago e Comarcas. Ademais, era tamén esta semana cando arrancaban as festas do Apóstolo. Imos ir lembrando todo a continuación. O luns era o primeiro día no que se implantaba en Xoán 23 a prohibición de circular dende a costa de San Francisco ata o cruce con Burgo das Nacións. Só poderán pasar vehículos autorizados e os que fagan carga e descarga de 7 a 10:30 da mañá. Con todo, aínda eran moitos os que non se decataban da medida. Tamén o luns, a nova sede do Grupo Correo Gallego no polígono de Costabella recibía unha nova visita. Desta vez coñecían as instalacións un grupo de representantes de Coca-Cola ca súa xefa de comunicación, Rosa Llagüe, á cabeza. Ademais, emitíamos as imaxes do concerto que dirixía Gustavo Dudamel no Obradoiro. Foron arredor de 5.000 as persoas que puideron desfrutar da cita cultural máis importante deste ano. Cita a que, por certo, non faltou o rei emérito Xoán Carlos I. Hoxe arrancou a peonalización de Xoán 23 e fixo con moito condutor despistado. A media mañá podíamos ver circulando gran cantidade de coches. A medida anunciada polo Goberno xoves pasado será provisional e afectará o tramo dende a costa de San Francisco ata o cruce con Burgo das Nacións. Só poderán circular por Xoán 23 vehículos autorizados e os que fagan carga e descarga de 7 a 10:30 da mañá. O concelleiro de Espazos Cidadáns Jorge Duarte explicaba que estes días a Policía Local centrará o seu labor en explicar aos cidadáns os cambios. A Policía Local ten esa instrucción de intentar ser didáctico e sinalizar, estar un pouco co cuidado de que os vehículos que veñen por despiste que non entren, pero tampouco con un afán recaudatorio nin sancionador, sino un didáctico informativo. Por lo tanto, nos entendemos que o importante é que a afluencia de visitantes que temos na cidade pois mellorar a seguridade nese punto e estamos traballando nesa liña. Para o voceiro do PSOE, esta decisión é un novo parche para os problemas de seguridade da zona. Paco Reyes cree necesario crear un plan de mobilidade para esta rúa. O que estamos a favor é claramente dun estudo de mobilidade. Dun estudo de mobilidade que exprese que é o que hai que facer en toda a contorna. En principio en toda a cidade, particularmente en toda a contorna. É dicir, que vai pasar cos coches, por onde van a ir. Nos entendemos que o que non ten sentido é seguir facendo parches. A decisión adoptouse polos graves problemas de seguridade que se vive na zona, xa que son moitos os turistas que transitan pola rúa, sobre todo en temporada alta. Segundo un estudo do Concello, pola costa de San Francisco suben unha media de 4.500 coches cada día. La verdad es que son una maravilla las nuevas instalaciones, que además son unas instalaciones en las que conviven lo nuevo con lo antiguo, con la historia del Correo Gallego, y he disfrutado muchísimo de esta visita, la verdad. Así de positiva era a impresión de Rosa Llagüe, directora de comunicación de Coca-Cola, tras visitar as instalacións que o Grupo Correo Gallego ocupa dende comezos de ano no polígono de Costabella. Acompañada tamén por María Sande, xefa de comunicación da empresa, e de Gonzalo Márquez, xerente de comunicación, comezaban a ruta pola redacción. Alí quedaban impresionados pola amplitude e luminosidade ca que traballan os redactores da cuarta cabeceira máis antiga de España, e que a nova sede intelixente do Grupo Correo Gallego alberga nin máis nin menos que 7 plantas de máis de 7.000 metros cadrados útiles. A visita seguía pola planta -1, onde se dá forma física ao traballo dos xornalistas grazas a unha imponente máquina de 26 metros de largo que ocupa 4 pisos de altura e cun peso de 240 toneladas. Aquí, na rotativa, onde a parte do noso xornal se imprimen as edicións del Mundo para Asturias e Galicia, era onde máis impresionados quedaban os visitantes de hoxe. La verdad es que hacía tiempo yo no tenía oportunidad de ver una rotativa como la del Correo, y es impresionante. Es una máquina, nos han contado, de 4 metros, de 4 pisos de altura, una barbaridad de anchura, 7 metros y tal. Y además, bueno, nos contaban también que tienen más capacidad de la que utilizan, y me ha parecido sorprendente ver unas bobinas de unos 1.400 kilos. Yo no tenía costumbre de ver, digamos, las tripas de un periódico por dentro, y la verdad es que ha sido toda una gozada. Pero non só a rotativa acaparaba o seu interese, tamén o facía o impresionante sistema de arquivo documental, cunha lanzadeira con capacidade para almacenar mediante un complexo sistema informático ata 30 toneladas de documentos e material de traballo.
La verdad es que tanto la rotativa, por la gran capacidad que tiene de impresión de diarios, creo que es una maravilla. Y luego, sobre todo, la parte antigua, el archivo. Hemos tenido ocasión de ver algunos ejemplares antiguos y la verdad es que me ha recordado muchísimo a mi época de la facultad y he disfrutado muchísimo. La verdad que yo al correo vengo con muchísima frecuencia porque tenemos una relación muy continua durante todo el año, pero básicamente a presentaciones. Entonces, bueno, conocer esta parte, digamos, más interna me ha encantado, porque no es lo habitual y me ha sorprendido muchísimo y muy gratamente. Y lo que, bueno, comentábamos antes, tanto la parte rotativa como la parte antigua y ver todas ese archivo de periódicos antiguos, pues la verdad que me ha gustado mucho. A visita continuaba pola sala de xuntas, rodeada de grandes vidrieiras que albergan centenares de placas e distincións acumuladas nas 5 últimas décadas. Antes de abandonar a nosa sede, foron fotografiados ante o impresionante mural da entrada, asinado polo coñecido escultor Acisclo Manzano. Todos eles marchaban cunha grata impresión ante o cambio de sede, pois dixeron é toda unha mostra de evolución, modernidade e adaptación aos novos tempos. 5.000 persoas foron as afortunadas de desfrutar en plena Praza do Obradoiro do concerto ofrecido por a banca dentro do seu programa Palabras para Galicia. O recital estivo dirixido polo afamado director Gustavo Dudamel, que levou a batuta da Orquestra Sinfónica de Galicia e do Orfeón Donostiarra. A 9ª Sinfonía de Beethoven foi a peza elixida para esta ocasión, a que non quixo faltar Juan Carlos I. O rei emérito facía acto de presenza en Santiago para desfrutar desta cita única, considerada o acto cultural do ano na capital de Galicia. O martes, a Fundación Laboral inauguraba unha nova sede en Pontepedriña de Arriba, ao marxe do río Sarela, despois de 5 anos de obras e da remodelación integral dunha antiga curtidoría do século XVIII. Trátase dun centro pioneiro en rehabilitación que formará os traballadores da construción nas técnicas e materiais constructivos máis vanguardistas. Ademais, arrancaba en Santiago o encontro dos bispos franceses e españois do Camiño de Santiago, unha cita que leva anos organizándose e que quere proporcionar axuda espiritual ao peregrino. E xa no Concello, coincidindo co 20 aniversario do asasinato a mans de ETA de Miguel Ángel Blanco, o PP anunciaba que vai levar ao pleno unha moción para dar recoñecemento ás vítimas do terrorismo vinculadas con Santiago. A Fundación Laboral comezaba a súa actividade no ano 92 co obxectivo de proporcionar ás empresas e aos traballadores os recursos que fagan posible un sector máis profesional, seguro e con futuro, mediante a formación e o fomento da prevención de riscos laborais e dun emprego de calidade. Hoxe inauguraban unha nova sede en Pontepedriña de Arriba, ao marxe do río Sarela, despois de 5 anos de obras e da remodelación integral dunha antiga curtidoría do século XVIII. Ademais do seu singular enclave, trátase dun centro pioneiro pola súa especialización en formación e rehabilitación, donde os traballadores da construción poderán cualificarse nas técnicas e nos materiais constructivos máis vanguardistas. O presidente da Fundación, Juan Francisco Lazcano, afirmaba que lograron superar a peor crise do sector, pero aínda queda moito que conseguir. Por iso, apuntou, este centro de formación vai dirixido a ser un espazo aberto a afrontar novos retos. Pero, además, este acto simboliza varias cosas muy importantes. En primer lugar, demuestra una vez más la apuesta de este sector por el progreso de sus empresas y trabajadores. Con la puesta en marcha de esta magnífica instalación, sede de nuestra Fundación en Galicia y centro de formación de referencia en materia de rehabilitación, se va a poder ofrecer a los trabajadores y a las empresas del sector un espacio preparado para afrontar los retos a los que se enfrenta la construcción en la actualidad, como es la aplicación de las nuevas tecnologías, los nuevos materiales y técnicas constructivas. O último en intervir foi o presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, que felicitaba a Fundación por escoller Galicia para levar a cabo un proxecto pioneiro en España. Ademais, o titular do Goberno galego aseguraba que a rehabilitación será o motor da recuperación e que por iso xa está lista a primeira lei de rehabilitación galega. Que temos lista esta primeira lei para facer do patrimonio arquitectónico galego un elemento de dinamización socioeconómica. E o obxectivo desta primeira lei de rehabilitación pois é impulsar as medidas necesarias para desantrancar os problemas administrativos e legais que moitas veces temos. Impulsar medidas para mellorar a calidade de vida nas vilas e nas cidades.
aproveitar as edificacións existentes, reducindo as necesidades de ocupación do territorio e garantindo as condicións de habitabilidade das vivendas. Isto é o que pretendemos. A Fundación Laboral da Construción está presente nas 4 provincias galegas con 6 centros de formación. Ata o momento tiña a súa sede en Galicia nun centro ubicado en Teo, pero a partir de agora mellorará e ampliará a súa oferta formativa grazas a este novo centro de formación de referencia en rehabilitación. O ano pasado tiña lugar na cidade francesa de Bayona e desta vez tocoulle o turno a nosa cidade. O Centro Internacional de Acollida dos Peregrinos na Rúa Carretas acollía hoxe o arranque das xornadas de encontro entre os bispos franceses e españois do Camiño de Santiago. Trátase dun evento que leva anos organizándose e no que participan os bispos e delegados da Ruta Xacobea. O obxectivo principal é proporcionar axuda espiritual aos peregrinos. Nuestra finalidad no es otra que tratar de salir al encuentro del peregrino desde una vertiente pastoral, es decir, desde una preocupación religiosa y espiritual. Yo estoy viendo aquí en Santiago que no son pocos los peregrinos que me dicen que necesitarían ser acogidos espiritualmente a lo largo del Camino de Santiago. Tras unha misa a que asistiron todos os participantes, Monseñor Ayet foi o encargado de dirixir unha oración e pôr en valor o camiño. Tras isto, Monseñor Julián Barrio inauguraba estas xornadas cun discurso no que falou acerca do significado actual da Ruta Xacobea e da peregrinación. Explicou que, a pesar de que o camiño semella estar masificado, o seu valor vai máis alá dunha simple aventura ou viaxe turístico. El que haya más peregrinos, pues iba a decir, bendito sea Dios, yo tampoco. Lo importante es que nosotros sepamos poner, si cabe, más recursos de los que podemos disponer al servicio de ese mayor número de peregrinos. Por eso le digo que yo no veo, en principio, yo personalmente no veo que esa relación entre masificación y pérdida de valores pudiera ser causa y efecto. Tras a presentación de Julián Barrio, a profesora Adeline Roacois daba unha conferencia baixo o título Las relaciones de Francia con la Catedral de Santiago y las peregrinaciones. Acto seguido, os participantes visitaron o Centro Internacional de Acollido Peregrino e os lugares xacobeos da cidade. O encontro continuará mañá e os asistentes farán o camiño ata o Obradoiro dende o Monte do Gozo, asistirán á misa do peregrino e visitarán a catedral. O secuestro e asasinato de Miguel Ángel Blanco marcou un antes e un despois no contexto social de España, derivando no chamado espírito de Hermoa. 20 anos despois, ese movemento antiterrorista sigue moi vivo. Aproveitando esta efeméride, o PP levará ao pleno ordinario de xullo unha moción recoñecendo as vítimas do terrorismo que directa ou indirectamente estiveron vinculadas ca capital galega. Para lembrar as persoas que de xeito directo ou de xeito indirecto pois estiveron vinculadas con Santiago e foron golpeadas por esa lacra que pois afectou de xeito e afecta, por desgraza, de xeito pois dramático a nosa sociedade. Intentaremos, lóxicamente, acadar un consenso para pois acadar o apoio unánime do resto dos grupos nesta iniciativa que nos levamos ao pleno precisamente con motivo dun aniversario que se está a lembrar nestas datas, que non é outro que o secuestro e posterior asesinato de Miguel Ángel Blanco. Na moción, o PP proporá instalar unha placa na Praza da Constitución cos nomes das víctimas do terrorismo, como Ricardo Couso, Pedro Cabezas ou Manuel Vázquez. Por certo, que Agustín Hernández non confirmou se asistirá á manifestación convocada pola Plataforma de Vítimas do Albio o vindeiro día 24, despois de ser convidado polo propio colectivo. O mércores vivíase a 8ª xornada de folga no transporte. A pesar de que xa houbo importantes avances nas negociacións, os paróns continuaban. En Santiago xa se están buscando acordos cos sindicatos para aumentar os servizos mínimos. Ademais, a nosa cidade sumábase este día un minuto de silenzo feito en todo o Estado para conmemorar os 20 anos do asasinato de Miguel Ángel Blanco a mans de ETA. E xa na sala de prensa do Pazo de Raxoi, María Rozas anunciaba que todos os contratos que saque adiante o Concello deberán contar polo menos cunha cláusula social.
Cas negociacións entre xuntas, sindicatos e patronal bastante avanzadas, Galicia vive unha nova xornada de folga no sector do transporte por estrada. Un 8º día de paro que en Santiago se viviu como en xornadas anteriores. Así houbo problemas a primeiras horas da mañá, situación que se foi normalizando conforme pasaba o día. Ao longo da xornada funcionaron os servizos mínimos tras acadarse un acordo entre o Concello e as concesionarias para o funcionamento das 6 principais liñas de Santiago, agás a liña 7. E con vistas de que mañá folga se convirte en indefinida, o Goberno local quere negociar cas concesionarias para que fagan algún traxecto os barrios e parroquias máis afastadas do centro. España paralizouse hai 20 anos co secuestro e posterior asasinato de Miguel Ángel Blanco, un terrible atentado terrorista que pola contra conseguiu mobilizar a millóns de españois en contra de ETA. Hoxe concellos de todo o Estado quixeron rendir homenaxe ao concelleiro asasinado e lembrar o xa coñecido como Espírito de Érmua. Convocados pola Federación Española de Municipios e Provincias, este mediodía tiña lugar un minuto de silencio como lembranza a Miguel Ángel Blanco e as vítimas do terrorismo. A finais de ano, todos os contratos que asine o Concello terán que ter obrigatoriamente unha cláusula social. O obxectivo é dar un paso máis na inclusión de persoas en risco de exclusión ou con diversidade funcional. Xa se incorporaron estas medidas nalgún contrato como da cafetería da Granxa do Xesto, pero dende agora será obrigatorio. A contratación pública é o 16% do PIB español, e, por tanto, pois consideramos que a nosa responsabilidade como Goberno, como Concello de Santiago, pois garantir e procurar que esa contratación se faga con criterios sociais. Cal é o obxectivo? Pois o obxectivo é comprometer as empresas contratistas a melloras no ámbito laboral, a melloras no ámbito social tamén dos seus traballadores. No catálogo de cláusulas a engadir aparecen a adopción de medidas de conciliación, medidas de igualdade, a contratación dun mínimo do 5% de persoas desempregadas ou a incorporación de melloras na formación do persoal. A medida terá un período de adaptación de 3 meses para non interferir nos pregos de contratos que xa están en tramitación. O xoves, patronatos e sindicatos do transporte chegaban a un acordo que deixaba a folga desconvocada polo momento. Así, o servizo de autobús da cidade quedaba normalizado pasadas as 10 da mañá. Tamén este día o concelleiro Jorge Duarte presentaba no Concello o plan de mobilización da vivenda baleira e Ternera Gallega facía balance do último ano, un balance que se presentaba moi positivo, posto que experimentou un crecemento do 4% en prácticamente todas as principais magnitudes. Este xoves estaba previsto que a folga do transporte se convertira en indefinida tras 8 xornadas de paros que se celebraron os martes e mércores das últimas 4 semanas. Un preacordo salarial entre patronal e sindicatos permitiu desconvocar a folga. Non entanto podería reactivarse no caso de que os compromisos non se cumpriran. Así as cousas, en Santiago xa funciona o servizo de transporte urbano con normalidade dende as 10 da mañá. A xestión que fixo Compostela Aberta destes paros ven de recibir duras críticas dos populares e que o PP considera que o equipo de Martiño Noriega mantivo un comportamento grave recortando do 40 ao 16% os servizos mínimos. Que se establezcan los servicios mínimos en el 40%. A mí me puede parecer a lo mejor un poco escaso, pero bueno, puede estar en los límites de lo razonable. Lo que no es razonable es que establezcan los servicios mínimos en un 40% el día 20 de junio y unos días más tarde cedan y los dejen en un 16%. Un 16% no es algo serio. Un 16% es desmantelar un servicio público. O concelleiro popular cree que a intención de Compostela Aberta non foi outra que a de avivar o conflito para poder botar as culpas á Xunta. Pero es evidente que han actuado pues, como saboteadores del servicio de transporte urbano. Se debe a una maliciosa intencionalidad de trasladar las culpas a la Xunta de Galicia. Como de alguna manera se ha dicho que la huelga es la consecuencia de un plan de transporte de la Xunta de Galicia, lo cual en el caso de Santiago no es exactamente cierto porque el plan de transporte de la Xunta de Galicia no afecta al transporte urbano, pero el Gobierno ha lanzado esa idea y como bueno, pues cala un poco la idea de que es un conflicto que tiene la Xunta de Galicia con la patronal, al Gobierno municipal lo que le interesa, por lo que se ve, es avivar el conflicto y decir, no hay autobuses por culpa de un conflicto entre la Xunta y la patronal.
As acusacións de Sánchez Brunete recibiron resposta do concelleiro de Espazos Cidadáns. Segundo Jorge Duarte, o 40% dos servizos mínimos imposto pola Xunta non se estaba a cumprir e por iso chegaron a acordos cos sindicatos. Porque o 40% non se cumplía. Entón, ter uns servicios mínimos fixados do 40% e que non saian os autobuses non vale para nada. Nós non imos mandar a policía a que saian os autobuses, a crear violencia. Nós imos desde a vía do diálogo. Por lo tanto, chegamos a un acordo e pactamos cos sindicatos. No primeiro día, recordo especificamente, que pusemos a funcionar as liñas que servían ao hospital. Esa mesma semana sentámonos con todos os sindicatos e negociamos unha ampliación dos servicios mínimos para poder ter as 6 liñas fundamentais que máis viaxeros transportan e poder funcionar. E así estuveron funcionando durante estes días. Duarte volveu pedirlle a Xunta diálogo e reclama que se teña en conta os concellos a hora de deseñar o plan de transporte. Os estudos realizados polo Concello nos últimos meses deixaron un balance de 3.000 pisos sen habitar en Santiago. Con este punto de partida nace Aviva, o plan de movilización de vivenda baleira que arranca a vindeira semana. O luns, a Oficina de Vivenda e Rehabilitación comezará a informar aos cidadáns que teñen un piso libre sobre as ventaxas que terán se inclúen as súas vivendas na bolsa de alugueiro municipal. Os ofertantes terán seguro a todo risco, seguro por impagos, bonificacións no IBI e axudas á rehabilitación. O obxectivo é que en outono o Concello xa conte con algúns pisos para ofrecer. Unha bonificación no IBI, máis que unha bonificación, sería unha compensación económica por un tanto por cento do IBI, e tamén unha axuda cando sexa necesario facer obras de rehabilitación, unha axuda que está pendiente de definir sobre 1.000 euros aproximadamente, para mellorar as condicións de habitabilidade para poder poñer en alugueiro unha vivenda digna en condicións de habitabilidade. Con isto pretendemos que o Concello poda ter unha bolsa de vivendas en alugueiro para ofertar e durante o trimestre de outono, despois do verán, abriremos esa bolsa para que os cidadáns se podan apuntar nesta bolsa. Eses pisos estarán dispoñibles a un prezo que será entre un 10 e un 20% máis barato co prezo de mercado. Isto é duns 520 euros en vivendas do casco histórico e 225 euros para pisos da zona interurbana. Dende o Goberno agardan poder incorporar a bolsa de alugueiro entre 50 e 100 vivendas. Noutra orde de cousas, Duarte referiuse á peonalización de Xoán 23. O concelleiro de Espazos Cidadáns recoñecía que foi necesario ampliar a sinalización e agarda que os cidadáns comecen a acostumarse á medida. Eu creo que no día de onte e hoxe estase a cumplir. Ampliamos a sinalización, púxose unha valla disuasoria recordando, porque moitos vehículos que tiñan o costume de pasar por aí, pois a veces unha sinal máis ou unha sinal menos parece que non lle facían caso. Bueno, a sinalización a día de hoxe está ao nivel da vista do conductor e o que pasa por aí porque realmente quere infringir, porque hai unha valla. Antes podía haber despistes. A día de hoxe, se alguén pasa por ali é porque quere infringir algo que está ben sinalizado. Por lo tanto, a policía sigue tomando nota dos vehículos que pasan. Si o incumprimento fose grave, teríamos que dar outros pasos. Sempre explicamos que nos queremos ser didácticos. Un crecemento do 4% consolida a ternera gallega como a base do recén constituído Consello Regulador das IXPs de carne de vacún de Galicia. Así o comentaba hoxe o seu presidente Jesús González ao facer balance do 2016. Un balance que dixo moi positivo ao ter en conta que prácticamente se rexistrou crecemento nas principais magnitudes de ternera gallega. En estes 2 últimos anos, prácticamente o crecemento total estuvo en torno a un 10%, que nos parece un crecemento moi significativo xa coas cifras que ten a IXP. Ese crecemento do 4% que damos así como cifra xeral está sustentado nun crecemento dun 4% nas explotacións, dun 4,1% nos tenreiros identificados, nun 4,6% das canais certificadas, dun 4,1% nas toneladas de carne que saíron ao mercado baixo o amparo da IXP e nun 4,4% no valor económico en primeira venda.
Ao analizar as cifras do pasado ano, Jesús González destacou un equilibrio dos prezos, pois a pesar de que durante os primeiros meses foron menores que no 2015, nos últimos foron superiores, polo que se pode dicir que o sector segue estable. Destacou así mesmo que por primeira vez na historia o número de tenreiros identificados por ternera gallega superou os 125.000. Creceron ademais o número de explotacións e seguiuse avanzando na internacionalización, un paso indicou a conselleira de Medio Rural Ángeles Vázquez dos máis importantes. Eu creo que un paso moi importante que hai que dar. Foi unha das miñas primeiras reunións coa IXP Tenreira Galega e un dos temas que sacaron a colación é ter precios máis dignos para o noso gando no rural galego. Un gando, ademais, cando se trata de tenreira galega en explotacións que están en cada recuncho, que asentan poboación. Pro ano 2017, ademais de chegar máis lonxe na internacionalización, dende Ternera Gallega teñen como propósito sacar adiante máis proxectos de investigación, revisar e actualizar os convenios cas cadeas de distribución e seguir avanzando nas actividades promocionais. O venres arrancaban as festas do Apóstolo. A Xunta de Goberno adxudicaba o espectáculo dos fogos á empresa Acciona por un total de 217.000 euros. Desta vez aseguraba o alcalde que haberá un maior equilibrio entre o espectáculo audiovisual e o pirotécnico. Ademais, este día celebrábase o acto de presentación da Federación de Comercio de Santiago e Comarcas. Trátase dunha entidade que nace por primeira vez para aglutinar as asociacións comerciais da cidade. Polo momento, Santiago Centro e Compostela Monumental son as que conforman o proxecto. Acciona é a empresa que este ano se encargará de organizar os fogos do Apóstolo. Cun orzamento de case 220.000 euros, a firma prevé facer un espectáculo máis equilibrado entre a imaxe e a pólvora. Ademais, a parte audiovisual repetirase outros 2 días. As contras é que moita xente non pode acceder á praza ese día e o que observan non é o espectáculo audiovisual, salvo que este vendo pola televisión, senón é únicamente a carga pirotécnica. Por eso tamén se meteu como millora o feito de que o espectáculo audiovisual se pudera replicar 2 veces fora dese día na praza, a maiores dos propios espectáculos de fogos do 24 e do 31. Palabras do alcalde nunha rolda de prensa na que informou da desestimación do recurso presentado pola empresa que presta o servizo dos centros socioculturais contra o prego para adxudicar o servizo. Mantiña paralizado o que era o proceso de licitación foi denegado en Madrid e que, polo tanto, podemos continuar co que a tramitación. Basicamente, o Tribunal Administrativo recoñece que o proceder do Concello está xustificado e que responde a unha situación anómala do que foi un incremento injustificado de persoal a subrogar e do que tivo que ver cas cesións e cas sentencias por cesión ilegal de traballadores que lle supuxeron o Concello, no caso dos centros socioculturais. Noriega tamén confirmou a negativa de AENA de pagar os custes derivados do cambio do nome do aeroporto. Segundo explicou o alcalde, estánse a estudar as fórmulas para que Concello e Xunta se fagan cargo dos 50.000 euros que custaría chamar a nosa terminal aeroporto Rosalía de Castro. Unha das opcións sería que o consorcio se faga cargo deses custes. El mundo del asociacionismo es como el mundo del ciclismo. Si uno no trabaja en equipo, conseguir los logros para alcanzar la meta es muy difícil. En este mundo tan competitivo, comercialmente hablando, cada día los márgenes son más estrechos. O te asocias o estás muerto. Compostela Monumental e Santiago Centro, as 2 asociacións da cidade que aglutinan a maior parte do comercio, veñen de facer realidade un proxecto que levaban anos querendo sacar a luz. Trátase da Federación de Comercio de Santiago e Comarcas, unha iniciativa que nace ca idea de acoller o comercio da nosa cidade e arredores co obxectivo de loitar xuntos polo comercio local e de proximidade. O presidente de momento será José María Fernández de Santiago Centro, pero a idea é ir rotando conforme se vayan aderindo máis asociacións, e que o obxectivo dixo é facer de Compostela unha verdadeira cidade de compras e, sobre todo, adaptarse ás novas necesidades e cambios no mercado. Los centros comerciales hoy en día quizá lo están pasando peor que el pequeño comercio. El año pasado en Estados Unidos han cerrado 500 centros comerciales
y este año se prevé un cierre de 3.500 centros comerciales en Estados Unidos. Hoy en día la gran amenaza para el pequeño comercio es la venta por Internet. Neste senso, a directora xeral de Comercio, Sol Vázquez, explicaba que os comerciantes non poden traballar a contracorrente e deben sacar proveito de Internet como escaparate para os seus negocios. Por iso, dixo, esta nova asociación vai ser moi positiva para o pequeno comercio, pois xuntos sempre se buscan mellores solucións. É, como non, pois unha nova, dende logo, moi positiva para o comercio de Santiago e da comarca, para ese comercio local, para ese comercio de proximidade que tenta buscar unha visión de futuro respetando pois a súa esencia, a súa tradición, esa cercanía cos veciños, pero desde logo, sin descuidar esa necesidade de actualización, de revisión. A Federación de Comercio de Santiago de Comarcas trátase da primeira entidade que consigue aglutinar a todas as asociacións comerciais. E con isto rematamos o resumo das novas máis destacadas da semana. Vémonos no seguinte programa con novos asuntos. Grazas por atendernos.